Etiqueta, anaco de papel ou outros materiais que se fixa nun obxecto para indicar a súa natureza, contido ou prezo. As persoas non somos obxectos. Non somos unha composición que se poida resumir nun anaco de cartón. Etiqueta, palabra asignada a un ficheiro coa finalidade de describilo. As persoas non somos ficheiros. Non precisamos axustarnos a un sistema de clasificación. Persoa, individuo da especie humana. As persoas non precisamos de etiquetas. Non somos cousas, tampouco produtos. Non etiquetes, non te etiquetes, non te deixes etiquetar. Rompe coas etiquetas. As persoas somos persoas.